Ben, imos dar comezo a esta sesión. É unha sesión extraordinaria e ten dous puntos de orden do día. O primeiro sería a aprobación da terceira adenda ao convenio de colaboración entre a entidade pública e empresarial Augas de Galicia e o Concello de Rianxo para a execución das actuacións de mellora dos sistemas de saneamento e depuración na ría de Arousa. Así moi sucintamente, basicamente é un cambio de financiación, xa como ben explicado no punto de orden do día e máis do que era o convenio. Xa se asinaron dous textos con dúas adendas. Este sería o terceiro. É un cambio basicamente de financiamento por parte da entidade de Augas de Galicia e de algún xeito non implica para o Concello nin temas económicos, nin está previsto que haxa máis demoras na execución da actuación. Entón, ten a palabra o voceiro que fale tamén do Comisión de Facenda que foi aprobada ali. Si, foi urbanismo, pois entón non sei se queres dicir. De acordo, pois pasamos. Ciudadás non está. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde, nos imos apoiar tamén ao convenio. Ben, voceira do Partido Socialista. Nós tamén, digamos. Voceiro do Partido Popular. Voceiro do BNG. Apoiamos. Ben, quedaría, entón, visto o sentido, votamos, votos a favor, queda aprobada esta adenda por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto do orden do día, que sería a aprobación inicial do orzamento e cadro persoal correspondente ao ano 2021. Ten a palabra o voceiro de Facenda para explicarnos por riba. Sí. Perdón. A emenda de vacaxe antes ou como facemos? Todo junto. Vale. Pois, en todo caso, aclarar que hai que o propio borrador se introduce unha emenda que ten que ver coa proposta de subvencións. E a emenda ben feita a petición do equipo directivo do CRA en relación a que na subvención, na proposta de subvención, vincúlase esta subvención aos gastos de desplazamento que fan os nenos e as nenas ás actividades. Co motivo do COVID e coa afectación do COVID, hai actividades que supoñían desplazamento que non se puderon efectuar. Entón, o que piden desde o CRA é que se saque esa restricción e que se poda justificar a efectos de justificar a subvención, se poda justificar non só gastos de desplazamento, sino os gastos que xeneran a realización das actividades complementarias. O total da subvención son 2.000 euros e en gastos de desplazamento, así polos datos un pouco que tiñan e que nós tiñamos, andaba ao redor 2.000 euros, co cal, a nós parece-nos razonable non restringir para que poidan aproveitar hasta os 2.000 pois para as actividades complementarias. Entón, seguindo as indicacións de intervención, pedía que esta emenda se fixera expresa, faise esta emenda expresa e esta emenda, no caso de ser aprobados os orzamentos, pois quedaría incorporado aos orzamentos. Co cal, ali onde di, nas bases de execución, onde di que esta subvención está vinculada aos gastos de desplazamento, diría que esta subvención está vinculada ou hai que justificala con gastos de desplazamento e actividades complementarias. Entón, isto sería a precisión a respecto da emenda. E xa, entrando cos orzamentos, vou intentar facer unha presentación breve do que os orzamentos
Entón, estes orzamentos preséntanse nun contexto económico que ven de alguna maneira este contexto ben definido polos datos que temos da liquidación do orzamento de 2020, que son uns datos pois relativamente bons, é dicir, non son excelentes, pero bueno, son positivos, non? Os indicadores dábanos unha serie de datos, tanto de remanente como de aforros, como de cumplimento das distintas normas orzamentarias positivo, como tamén os datos a respecto da deuda bancaria. Tamén son datos que, si ben teñen certo volume, porque afrontamos compras por unha parte e por outra investimentos aos que se acudiron a préstamos, non obstante, este dato dos préstamos financeiros, dos préstamos bancarios, son tamén moderados e asumibles polo Concello. Partimos, pois, dunha situación económica, digamos que non é excelente, pero bueno, é positiva, non? E ademais de ser positiva, mellora datos de anualidades anteriores, sobre todo no que ten que ver o peso do que é o gasto, o nivel de gasto, que quedaba repercutido en anualidades posteriores. Aí, neste ano, pois, o orzamento ven sin o peso do gasto de anos anteriores. Entón, hai cousas que se están mellorando. Efectivamente, hai outras moitas que temos que mellorar. Eso somos conscientes. Pero bueno, en fin, valoramos que se está facendo un esforzo por parte de todos, por parte da administración municipal, dos servicios de intervención, dos servicios que fiscalizan todo o que é a actividade económica do Concello, e por parte tamén de que ten a responsabilidade política de tomar as decisións. Bueno, pois estáse tomando medidas ao xeito de que esta xestión económica sexa cada vez mellor. Seguimos tendo que mellorar o dato que é o dato quizás máis que máis hai que mellorar, que é o dato relativo á débeda comercial, non? Inda así, ahora mesmo o orzamento ven sen débeda comercial ningunha, débeda comercial de anos anteriores, e por outra parte tamén recentemente se aprobou unha cantidade importante para facer frente a toda esa débeda con recursos propios do Concello. Non houbo que acudir a ningún outro tipo de recursos. Entón, en liñas xerais, partimos dunha situación económica que se ven sempre mellorable, pois partimos dunha situación económica, bueno, que podemos calificar como satisfactoria, se así o queremos entender, non? En relación cos prazos, somos conscientes de que efectivamente estamos nuns prazos, digamos, moi corridos. Efectivamente estamos no mes de outubro e é precisamente no mes de outubro do ano pasado cando se tiña que estar presentando isto. Non obstante, estamos diante, digamos, dunha dinámica que nós tamén valoramos positiva, si ben somos conscientes de que efectivamente de que isto tiñamos que telo presentado antes. Dúas cousas polo menos son positivas. Por unha parte, que outras actividades ou outras tarefas económicas, como é a presentación da conta xeral, eso se van asustando prazos, a propia liquidación, pouco a pouco se van asustando prazos, e despois tamén este orzamento está, de alguna maneira, é novedoso na forma de telo feito, non?
dende o que é a responsabilidade de alcaldía e dende o que é a responsabilidade tamén de intervención, comprometeuse os distintos departamentos a que os distintos departamentos fixeran o seu propio orzamento con arreglo ás pautas que estableceu intervención. Isto foi un proceso que levou un poquinho de tempo porque cada departamento tivo que enviar non un listado de gastos, sino un orzamento, é dicir, gastos con previsión de ingresos, o sea, un pequeno orzamento de cada un dos departamentos. Isto, pois, fixo que a realización do orzamento fora un pouco máis laboriosa. De todas maneiras, efectivamente, os prazos temos que melloralos. Somos perfectamente conscientes deso. Tamén decir, e decir que non disculpa nada, pero decir que os procedementos de elaboración de documentos económicos é enormemente complexo. E o que nos pasa a nós estalle pasando a máis concellos. Quero dicir que hai concellos que seguro que os presentan en tempo, pero hai concellos que ainda non conseguiron presentalos, en fin. Estamos diante de un proceso que é a elaboración dun orzamento, que é un proceso complexo, por multitud de aspectos, é un proceso enormemente reglado e enormemente fiscalizado. Entón, pois leva tempo. Eso non disculpa digamos, o retraso co que ven, pero de alguna maneira tamén explica un pouco cal é o procedimento. Decir tamén que o que é as tarefas de elaboración do orzamento efectivamente se iniciaron a inicios de ano 2021. Inda que alguén poda decir, pois estás a decir unha cousa que non é real. É real. A inicios de 2021 estábase traballando no que é o borrador dos orzamentos. E onde isto, pois, viría a segunda pregunta, que sería, no mes de outubro, que utilidade teñen os orzamentos? Pois, teñen a utilidade de ordenar a xestión económica neste prazo, que é breve, pero neste prazo ordenar toda a xestión económica do Concello para pechar o ano, pechar a anualidade. Ten o valor tamén de que a realización do orzamento supón un estudio da situación económica do Concello, un estudio compartido con intervención e con responsables políticos. E iso, efectivamente, aporta non só información, sino que aporta necesidade de toma de decisións que é importante. Entón, inda que efectivamente nos damos conta que os prazos son moi demorados, inda así pensamos que sí é necesario, que sí é bo e que é útil aprobar os orzamentos, non? E, este é un pouco o contexto no que estamos, a situación económica, que é satisfactoria, si ben é mellorable, os prazos que nos damos conta que é moi demorado, pero, hai unhas explicacións que cada un despois pode interpretar como queira, pode entender como queira ou justificar como queira, pero que son reais e que non son exclusivas, singulares ou peculiares do Concello de Rianxo. E despois que é útil, a parte do que viña dicindo, é útil facelos, non? Isto é un pouco o que é o contexto, non? Na memoria de alcaldía tedes o que é os datos globais do orzamento. Sempre é, digamos, unha maneira de valoralos, quer dizer, que podese coller outra, pero, en fin, ao fin é unha maneira de analizalos, non? É un recurso para analizalos, ver como se presenta este orzamento en relación a orzamentos anteriores. Entón, o orzamento inmediato anterior que traballamos e que se aprobou foi o de 2019 e, podemos facer algunha comparación. En principio, o orzamento de 2021, que é este que estamos presentando,
na súa globalidade de ingresos e de gastos vai 8.651.871,22 euros, tanto en ingresos como en gastos. Certamente, así xa como datos globais, hai unha diferencia importante en relación ao ano 2019, que foi os últimos que se presentaron, e unha diferencia. En 2019 o orzamento foi a 11.517.629.000 euros. Claro, hai unha diferencia que chama a atención, di logo que pasou. Que pasou que en 2019 eran 11 millóns e neste ano son 8 millóns. Algo que afecta as cuantías globais son o que os gastos extraordinarios, é dicir, o que os investimentos extraordinarios. O ano 2019 estuvo moi afectado por dúas actuacións municipais importantes, dunha cuantía importante. Por unha parte, a adquisición do Pazo de Riansiño e, por outra parte, o que é o alumeado. Iso fai que se incrementara o que son o gasto de inversións reais hasta 4 millóns de euros. Entón, claro, isto non é o habitual. O habitual é que o que as inversións reais en relación ao volume do Concello, o volume noso, pois oscile ao redor de, bueno, neste ano é 800.000, 1 millón, iso é o normal. Que se san 4 millóns é totalmente excepcional, non? Entón, digamos, o dato de 2019 temos que contemplalo como un dato que é válido, por suposto, para analizar os orzamentos, pero como un dato que é extraordinario, está afectado por unhas actuacións que non son as actuacións ordinarias, que son actuacións extraordinarias. Si xa valoramos o que é o orzamento en relación co que ven sendo gastos e ingresos ordinarios, é dicir, con aqueles que non son afectados por causas extraordinarias, entón vemos que hai un equilibrio e que o orzamento que presentamos ten unha tendencia a consolidar a suba, bueno, a incrementar, non? Os ingresos, os gastos corrientes en 2021 son 7.536.074 euros, en 2019 7.407.542. Cales son os gastos ordinarios? Os gastos corrientes que se reiteran, non? Pois gastos de persoal, gastos en bens correntes e servizos, gastos financeiros, transferencias corrientes, etc. No que é gastos ordinarios, digamos, o orzamento é equilibrado, é coherente cas anualidades anteriores e hai unha tendencia lóxica a subir, porque é o normal, non? Que os gastos ordinarios suban, porque sube o gasto en persoal, sube o gasto en bens corrientes, etc. Entón é normal, é unha suba moi moderada, porque pasa de 7.536.000 en 2021 dende 7.407.000, pois hai 100.000 euros no que é gasto ordinario que se incrementa. Pero, bueno, aquí sí que estamos con un dato comparativo importante e que nos dá a ver que este orzamento non ten nada de extraordinario en relación aos anteriores. Ao revés, conserva, digamos, unhas pautas normais de evolución económica. E o mesmo pasa no que ten que ver cos ingresos corrientes. En 2019 foron 7.923.000 e en 2021 7.964.000. O sea, hai un equilibrio, un equilibrio que é o equilibrio normal e razonable que ten que haber nuns orzamentos que deben ser coherentes, non? A diferencia, efectivamente, está nos ingresos de capital, non? Os ingresos de capital en 2019 foron de 1.974.000, que eran os ingresos relacionados co alumeado, e en 2021 eses ingresos de capital son menores, efectivamente, porque non temos a subvención aquela de alumeado. Entón,
en liñas xerais estamos cun orzamento que continúa a actividade económica, que continúa a xestión económica e o esforzo económico de anualidades anteriores, pois coa coherencia lóxica dos obxectivos que se van pretendendo e que se queren levar a cabo. Entón, neste sentido, e no sentido de datos globais, pois é un orzamento bastante semellante aos orzamentos anteriores. Por decir un dato, teño datos de 2015, pois desde 2015 os ingresos, os gastos ordinarios pasan de 5 millóns a 7 millóns, de 5 millóns 700 a 7 millóns 500. E os ingresos tamén se incrementan dende 6 millóns 697 a 7 millóns 900. Quero dicir que hai unha tendencia coherente, que, pois, poderás interpretar dunha maneira, doutra, pero, digamos, que o orzamento co que estamos é un orzamento que sigue, pois, esta actividade económica do Concello, pois digamos, normal dentro do que é as distintas anualidades municipais, non? Estos serían os datos globais. Eu agora o que vos comento un pouco é aqueles aspectos da memoria de alcaldía que son así un pouco máis relevantes, sen persuízo de que despois algunhas cousas sexan máis concretadas por parte da propia dende a alcaldía, non? Como asuntos así máis relevantes, algúns xa os fun comentando e dicindo, en relación cos gastos de persoal, que se pon aí cal é a cantidade, 3.164.885, decir, houbo, antes da presentación dos orzamentos, houbo reunións coa Xunta de Persoal, houbo os acordos, que eses acordos quedan reflectidos no cadro de persoal, non obstante, dende os dous grupos que estamos no goberno, somos conscientes de que é necesario afrontar o que os propios traballadores e traballadoras nos seus nos encontros están expoñendo ao goberno da necesidade de proceder á elaboración da RPT, a relación de postos de traballo, non? Que non é só a relación, é a relación coa súa homologación, é dicir, homologación, pois, tanto de tarefas como homologación, regularización en tarefas, salarial, etc. Somos plenamente conscientes, e eu creo que o comentaba na Comisión de Facenda, que quizás o reto principal que ten o goberno ahora mesmo, ou un dos retos principais a nivel orzamentario, que é, efectivamente, afrontar o que ven sendo todo o proceso de regularización da plantilla municipal. Ademais, isto ven tamén urxido polas distintas normativas do Estado, que efectivamente están urxindo a que pois todos estes situacións de interinidade, etcétera, que todo isto se regularice. Entón, somos conscientes de que ahora mesmo é, en relación con persoal, é a tarefa principal que temos que afrontar e tamén somos conscientes, somos coñecedores e asumimos os informes que tanto dende intervención como dende secretaría nos fan ao xeito de advertirnos que hai aspectos do que a política de persoal que teñen que ser mellorados e con urxencia. E, isto é, digamos, a reflexión principal, independentemente de que despois vos tedes a proposta de plantilla e vos tedes a proposta de oferta de emprego, en fin, tedes aí o que é a proposta, pero a reflexión principal é a urxencia de afrontar
todo o proceso de aprobación da relación de postos de traballo coa súa normativa, regularización, etc. É este un dos retos principais, non? Que asumimos, que somos plenamente conscientes de que é unha responsabilidade importante para o Concello e para as traballadoras e traballadores, que tamén demandan a mellora da súa situación, tanto na vinculación á administración como tamén no que ven sendo os elementos salariais, lóxicamente. Despois, no que ten que ver con gastos corrientes e servizos, eu mirando en relación ao ano 2019 prodúcese no que é a previsión, claro, no que é a previsión prodúcese en 2019 a previsión que tiñamos era de 4.066.000 euros e neste ano é 4.040.000. É algo que as distintas avaliacións da xestión económica que se nos fan dende intervención é a contención do gasto, a disciplina no gasto corriente. Este orzamento pois intenta reflexar eso e intentamos que efectivamente eso pois se cumpla, non? E se faga. Neste sentido tamén algo importante que se fixo e que efectivamente está funcionando é todo o que ten que ver co procedimento de execución de gasto. O que ten que ver co procedimento de execución de gasto, aprobouse unha base de execución no orzamento prorrogado, creo que foi, de 2020, e a valoración é que hai cousas que hai que mellorar, pero hai unha consciencia tanto por parte dos departamentos que executan o gasto como por parte dos responsables políticos de que esta norma de execución de gastos, sendo disciplinados, sendo respetuosos con comprometer gasto según asa crédito, pois esta norma é válida, é importante, ordena o gasto e faise precisamente para a mellora dese gasto, non? E tamén a mellora dese gasto vai supoñer, por unha parte, que o gasto corriente non abulte en exceso en relación ao resto do gasto, de investimentos, de persoal, etc. E, ademais, se efectivamente conseguimos ser ben disciplinados, pois o que a débeda comercial quedaría enormemente reducida, non? Entón, é algo que tamén nos preocupa, si ben é algo no que se ven traballando e hai ferramentas aprobadas para poder realizalo e facelo. Gastos financeiros, que son os xuros, é pouquiño, son 18.000 euros, inda así, seguindo as indicacións de intervención, ainda non sendo moito, na medida das posibilidades imos facer todas as operacións económicas que supoñan reducción deses xuros, pois adicando préstamo dos POS a amortizar préstamo bancario. Na medida na que sexa posible, e, tamén tendo en conta que o gasto en xuros non é excesivo. O que sí é importante, e verémoslo despois, é o gasto en amortización, sí que se acolle unha cuantía, significativa, non é tampouco que sexa enorme, pero sí importante. No que é transferencias e subvencións corrientes, son 313.495 euros. Aquí destacar que un gasto importante destes 300.000 é o gasto derivado do convenio co consorcio que rese a Galiña Azul. É un gasto importante de todo este subvencións e dar conta de que unha parte importante do gasto está aí, e despois outra parte do gasto está no que é a subvención das actividades das distintas
entidades, asociacións de carácter cultural, deportivo, etc., que temos de carácter cultural, deportivo, económico, comercial, empresarial, etc., e das axudas e subvencións que se dan. Tamén somos conscientes de que, e ténsenos advertido, de que temos que pasar de subvencións nominativas a concorrencia competitiva. Eu sei que en algunha área que se está traballando, son procesos tamén lentos, pero sei que sí que se está traballando en algunha área a efectos de, en algunha área, na área quizás que máis volumen de subvención acolle, non? Que se está traballando en propostas de fórmulas de concorrencia competitiva. A ver, desexable que se faga e que o fagamos. E nada, e despois hai algunhas variacións así relativamente, que cambian un pouco en relación á Asociación Amor e Niña, en relación tamén ao programa Vacacións en Paz. Este programa estaba vinculado ao traslado dos nenos e das nenas do Sáhara ao Concello, e estes 2 anos non se produciu ese traslado. Entón o que se fai é reducir a previsión, non é anulala, sino é reducila, e queda unha previsión de 1.500 euros, por si o Concello ten posibilidade de colaborar e aportar de alguna maneira coa situación destes rapaces e do resto dos rapaces que están no Sáhara e que eran os rapaces que nós aquí estábamos acollendo, non? O Concello e as distintas familias. Despois tamén hai unha previsión de subvención para a Comisión de Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza de 2.000 euros. E despois hai a observación que fixemos antes, que ten que ver non ca cuantía, sino coa base de execución da subvención que se lle dá ao CRA de Rianxo. Isa no que ten que ver con investimentos reais, eu teño aquí o dato, por dar algo máis co dato global, non? En relación a investimentos reais, a proposta global é de 885.278,45 euros, e deste total adícanse como recursos propios 261.969,11 euros, que son recursos propios do Concello. Con recursos da Deputación 347.489.09 euros, e de parte da Xunta e do Estado 87.000 euros. E despois, en forma de créditos, préstamos dos POS, hai en concreto para as vivendas dos mestres 93.000 euros, e para o Centro Cultural e Deportivo de Taragoña 93.000 euros. Dou os datos globais, con estas precisións. Os datos máis pormenorizados serán comentados despois pola Alcaldía e Presidencia. Entón, os investimentos, efectivamente hai unha mingua en relación ao ano pasado, pero é unha mingua porque no 2019 eran uns investimentos que non eran os ordinarios, eran uns investimentos derivados dunha situación distinta, non? E despois queda solo comentar o que é os pasivos financeiros ou amortizacións de capital, que así aquí vai a 220.000 euros, non é unha cantidade grande, en relación aos 7 millóns de ingresos ordinarios, non é unha cantidade grande, pero é unha cantidade que efectivamente reduce
as posibilidades de, bueno, pues de investimentos que poda facer o Concello. De todas maneiras, é unha amortización debida por uns compromisos que adquirimos que foron, bueno, coñecidos e algúns compartidos pola corporación e, bueno, e o que temos é que ilos devolvendo. E o que temos tamén é que seguir o que xa comentaba, seguir as indicacións de intervención para adiantar na medida das posibilidades a amortización, para que esta pese o menos posible na economía do Concello. E xa no apartado de ingresos xa vos comentei, ou xa comentei, de que non hai unhas variacións significativas, hai un incremento pequeniño de 7.923.000 en ingresos corrientes, pásase a 7.964.000. Hai un incremento en impostos directos de 2.539.000 a 2.753.000. Non teño a cuantía porcentual do incremento, pero, bueno, non é unha porcentaxe enorme, é unha porcentaxe, digamos, prudente, non? En impostos indirectos mantense, bueno, hai un incremento tamén pequeniño, e hai un pequeniño descenso no que tasas e outros ingresos. E isto pásase de 1.565.000 a 1.470.000. E isto é debido ás medidas de axuda fiscal que o Concello adoptou en relación, pois, a diversos colectivos. Bueno, pois, sobre todo hostelería, non? Hostelería e tamén o mercado municipal e o mercadillo municipal. Entón, bueno, aí, por unha parte, o que é a taxa de terrazas, pois, non se suprimiu, como se di, bueno, cancelouse durante este ano e parte do ano anterior, o mercado municipal tamén, o mercadillo municipal, e, bueno, inda que non son cantidades enormes, pois fai que tasas, pois haxa unha reducción, non enorme, pero sí que hai unha reducción. A previsión de ingresos do Estado tamén é un pouco menor. De todas maneiras, nos últimos anos, hai unha previsión orzamentaria e despois hai unha liquidación que o Estado fai co Concello. As liquidacións últimas que o Estado fixo co Concello foron positivas, é dicir, a previsión incrementouse. Se hai unha previsión de 363, pois é moi posible que isto se incremente. O Estado tamén fai os ingresos en función dunha previsión e despois, cando fai a liquidación, pois esta liquidación pode ser negativa contra o Concello ou positiva. Últimamente está sendo positiva para o Concello. E nada, isto é un pouquiño os datos globais. Despois, datos máis, bueno, en fin, tuvechedes aí toda a documentación dos datos máis pormenorizados do que é o orzamento. Do que é o proceso de participación do que é os grupos da corporación no orzamento. Os prazos sempre son, eu doume conta que sempre son sustiños, pero, bueno, inda así houbo unha reunión informativa previa á reunión do ditame de orzamentos. Nas distintas comisións económicas eu fun comentando que se estaba traballando co orzamento, por si se recibían suxestións, pero eso antes de xa ter o borrador definitivo. E, bueno, nós, como goberno, ou eu como responsable da Comisión de Facenda, temos que valorar
a aportación, as suxestións que se aportan e que se fan dende o grupo de Rianxo en Común, non? Que fixo un esforzo por trasladar e por concretar unha serie de propostas que dende o grupo de goberno pois imos mirar de incluir na medida na que sexa posible na xestión económica que resta e no que non sexa posible nos distintos programas dende POS hasta outro tipo de programas para recoller o sentido do que dende Rianxo en Común se aporta e se susire dende un esforzo que nos valoramos positivamente, si ben, por suposto, hai aspectos que nos vemos e valoramos de outra maneira, pero, eu creo que é un esforzo que compre valorar e que compre poñer en valor. Nada, con todo dito e lembrando a utilidade do que estamos a facer, que é debatir os orzamentos, debatir sobre a xestión económica do Concello e sobre a previsión desta xestión económica para o que resta de ano e reiterando a utilidade e a necesidade do que estamos facendo, pois, nada, eu remato un pouco pedindo o apoio para este borrador e o apoio tanto activo, positivo, como o apoio tamén, este apoio que ao mellor non se pode expresar de xeito positivo, pero que se expresa colaborando e cooperando coa xestión do propio orzamento. E nada máis, pido disculpas se me estendín moito, pero, en fin, nada máis. Moitas gracias, nada máis. Quería, de alguma maneira, complementar, a partir da memoria da alcaldía e antes de dar o paso aos seguintes grupos, un pouco o que sería a impresión desde a memoria da alcaldía, que creemos que estamos diante duns orzamentos que son realistas, que son equilibrados, que evidentemente están equilibrados no que é os ingresos e os gastos. Calqueira medida adicional tería que necesariamente ou ben levar unha reducción de gasto por algún lado, cousa difícil nalgúna das partidas das diferentes áreas, ou conlevar tamén algún tipo de proposta de aumento de fiscalidade, de aumento de ingresos. Esa é un pouco a maneira. Non hai maneira de engadir, porque, efectivamente, a previsión de ingresos axústase ao que é a realidade. Non hai, por así decirlo, ficción cando se realizan uns orzamentos a día de hoxe e contemplan estrictamente o que os servicios de tesourería e de intervención fan a partir do escenario de ingresos do ano anterior. En ese senso, esa previsión non se dispara, senón que se equilibra e é o aumento co que hai que xogar, a non ser que se poña sobre a mesa un aumento de fiscalidade, de ser o caso. Estes orzamentos, eu creo que tamén teñen unha parte importante de aumento do que é o sistema de benestar e dependencia. Hai unha cobertura tamén crecente, unha demanda crecente do que é os gastos de dependencia. Falaríamos de pasar no escenario actual, que estamos en 44.220 horas anuais de dependencia, cunhas 163 persoas atendidas, a busca de chegar a unhas 200, isto é casi 40 máis, con 58.872 horas, o que equivale a un terzo máis de horas a disposición da veciñanza, pasar de 163 a 200. Hai tamén no proxecto de orzamentos e en algunhas medidas que se tomaron con anterioridade, como foi a xestión do Fondo Social que estaba engadido o plan de obras da Deputación, do Plan Único. Hai unha aposta por mellorar a situación do Departamento de Benestar coa incorporación de 4 persoas, unha traballadora social, unha aposta pola igualdade cun axente de igualdade,
e, sobre todo, tamén con algo que incluso saliu algunha vez no propio pleno mediante moción, que é crear ese centro de información á muller. Os orzamentos posibilitan iso, as decisións tomadas no plan único e votadas permiten falar de crear ese centro de información á muller con dúas persoas, a xente de igualdade e un abogado ou abogada. Non? É dicir que ás veces parece que caen en saco roto mocións, pero as mocións conlevan un acto despois de responsabilidade de buscarlle tamén un acomodo dentro do que é o proxecto orzamentario. En este caso, unha moción aprobada no seu día, pois inclúe o posibilitos a través do plan de obras que teña dotación orzamentaria e a vontade do Goberno que vai adiante estas dúas cousas, tanto o reforzo do propio Servizo de Benestar, xa digo, para incorporar un tercio de horas máis, como tamén de persoal para ese centro de información da muller. O orzamento ten o crédito para o tivo ese orzamento prorrogado co que nos vimos manexando, pero que un pouco ten a continuidade deste orzamento, acolleu axudas do Fondo Provincial para a Reactivación Económica, unha parte sustancial posta polo Concello. Tamén é un orzamento que sae ao paso de determinados compromisos que surxen e que ás veces non se teñen en conta, non? Como pode ser a reclamación feita pola propia piscina, pola empresa que xestiona a piscina e equipamento deportivo, porque houve unhas medidas que se tomaron durante este ano e o anterior evidentemente, de reducción dos servicios. Esa reducción de servizos e de deixar entrar a socios, socias, usuarios libremente por mor do COVID non é gratis, non é balde. Ten alguén que facerse cargo disto e como empresa concesionaria a quen se lle exixe evidentemente é o Concello. Temos que facer fronte a ese lucro, non sei se chamarle lucro, senón a esa parte sustancial de medidas que se tuveron. Non? Houve que seguir incorporando determinados produtos de higiene que non formaban parte antes do noso paquete de actividade diario, como era todo o que ten que ver coas máscaras, mamparas protectoras, etc. etc. Mencionaba antes tamén o concelleiro de Facenda dúas renuncias que teñen que ver cos ingresos, como é a taxa de ocupación que votamos aquí da vía pública, votada tamén no propio pleno, e que tamén se estendeu ao que foron o mercadillo. Non? E logo tamén moi importante é que tanto o ano anterior como este, e sin que a día de hoxe viñera ningún tipo de axuda nin de Estado, nin da autonomía para axudar os concellos neste senso, a incorporación dun persoal doble, adicional, de limpeza nos centros educativos, co conseguinte tamén necesidade que desde o orzamento municipal se dote de fondos e de persoal a eses centros educativos que, como digo agora, non hai ningún tipo de previsión que, así como outras cousas parecen cobertas por outras administracións, os concellos neste senso estamos, por así decilo, ausentes dese pago ou dese traslado de fondos por parte de outras administracións. E ten unha parte importante porque implica incorporar persoal aos 3 colexios, incorporar persoal a todo o CRA. Estamos falando de 9 centros, 8 con alumnado e un que é a sede central. Por lo tanto, ese custe de persoal está indo ao lombo, basicamente, de Rianxo. Non? Os orzamentos tamén teñen unha parte que ten que ver coa política de emprego, importante. Hai unha aposta que esperemos que este ano si saia adiante, como é a integración do plan de emprego cos concellos de Padrón, Rois, Dodro, Valga, Cesures, entre outros. Non? Este programa integrado que vai dirixido a cubrir determinadas demandas laborais en sectores concretos de actividade, corrixiuse avanzando para incorporar sobre todo a mulleres neste eido de formación, porque é unha demanda que permite, de alguma maneira, conseguir máis puntuación no que é o desenvolvemento deste programa importante, cun altísimo grau de inserción, porque está moi vinculado
a relación con empresas clave do conxunto destes concellos. Acabamos de rematar unha escola un obradoiro de garantía xuvenil que atendeu a 16 persoas e se está traballando xa na seguinte convocatoria de escola obradoiro. Hai unha importante dotación económica tamén, unha parte sempre subvencionada, pero outra parte ven de recursos do Concello que complementa, que ten que ver con plans de dotación de personal da Xunta e máis da Diputación. Por mencionar algúns, o Aprol Rural, o PEL Concellos, a contratación de beneficiarios ou beneficiarias do RISGA, o persoal de limpeza de praias, persoal de turismo, e que menciono este persoal porque é fundamental para unha cousa onde non se realiza ás veces un investimento grande, é o persoal xunto á propia plantilla municipal quen executa toda unha serie de actuacións. Son bastante importantes e despois, cando fale de investimentos, haberá algunhas que formen parte de actuacións propias do Concello, donde non se está, evidentemente, non se inclúe máis que gastos que os do material que se usa, porque estaría noutra partida, neste caso de persoal. E é importante que sigamos apostando, a parte de reducir as listas de desemprego do Concello, favorecer a inserción laboral das persoas, permite tamén realizar labores sin excesivas dependencias, ás veces de contar ou non con outro tipo de axudas ou subvencións. E xa digo, con condicións moi ventaxosas, porque tamén, ao longo destes anos, tamén nos fomos facendo cun material importante que nos permite ser autónomos en determinadas actuacións de asfaltado, con bastante equipo que se foi adquirindo, ou tamén de limpeza de cunetas e tractores, etc. Xa hai uns anos duplicamos o servizo de limpeza viaria. Estes orzamentos recollen ese mantemento das 5 ou 6 persoas que a través da empresa, neste caso Coregal, se realizaba esa actuación de limpeza viaria que permite ter un equipo traballando nas parroquias e outro telo traballando permanentemente no casco urbano de Rianxo. Hai tamén unha importante cantidade que se dirixe ao que poderíamos chamar o benestar animal, donde se fixo un grande esforzo por solucionar toda a problemática que existía e que saleu tamén no propio pleno da existencia de moito can abandonado e das condicións nas que se encontraban nun local, pois igual non todo axeitado que debería. Este ano houve un cambio, entramos con 53 cans e neste momento, despois dun proceso de adopción importante por parte da empresa que está a xestionar esta actuación, XEA, Xestión Ética do Abandono, pasamos a 17, de 53 a 17. É dicir, hai unha reducción moi sustancial que nos permite acometer outro tipo de tarefas. Esperemos que vaya diminuindo progresivamente a cantidade que se destina. Non é o mesmo atender a 53 cans que a 17, evidentemente, pero tamén é necesario un esforzo en algunhas outras actuacións con animais, colonias de felinos, etc. Hai tamén, en algún momento saliu e forma parte do PACES, do Plan de Acción contra o Clima, varias actuacións. Unha delas tiña que ver coa remodelación do parque móvil. En este senso, pois, soubemos tamén estes días que vamos ter unha chega do 52% para financiar o renting dun coche híbrido para a policía local e o 52%, polo tanto, estamos falando que ao Concello corresponde 48%. É unha cantidade importante, non son coches nin baratos, nin excesivamente económicos, pero sí que van un pouco nesa línea, e o ser de renting estamos falando de varios anos de achega. Pero é importante tamén dicilo que forma parte diso. Aprobábamos tamén hai 2 meses escasos unha axuda ao transporte municipal que antes non se realizaba e para poderlo manter aprobouse e hai que incorporarlo evidentemente ao orzamento, ou tamén a mantemento da Brigada de Medio Ambiente que se ten todos os anos colaborando coa Xunta para a prevención de incendios forestais. A subvención non cubre a totalidade da súa actuación, da subvención, e tamén hai que recurrir a fondos propios. Entre os investimentos
Para este ano 2021, eu quería suliñar uns cuantos, algúns deles, como decía antes, son plans, parte correspondente de plans da Deputación, algún é da Xunta tamén, e outros son a través das achegas dos propios departamentos ou traballos que realiza ou vai realizar a Brigada de Obras ou a Brigada que corresponda, non? Entre outros está o abastecemento de Corques, do Plan Único, con gastos do propio departamento, a renovación dos marcadores electrónicos dos equipamentos deportivos, con fondos propios tamén o illamento sonoro para a apertura do centro coworking na aula activa, houbera unha primeira achega e con esta complementa e pon en situación de ser aberto o centro de coworking na aula activa do Mar, por canto, blinda cada un dos espazos para solucionar unha das eivas que tiña, que era que estaban abertos ao exterior. Con isto remodelanse e permite o uso individualizado de cada un dos espazos, non? Está tamén a mellora da accesibilidade e fachada da Escola do Cruceiro, o Centro Cultural de Taragoña. Importante suliñar isto da accesibilidade, porque efectivamente hai unha idea de ir afondando no que é a mellora da accesibilidade tanto de espazos. Neste caso, para nós tamén é importante ir resolvendo problemas de equipamento. Para nós é importante, resolvemos o tema da fachada da Escola do Cruceiro e tamén permite o acceso a plantas superiores do Centro Cultural, que neste momento non tiña, co que van agradecer en primeira instancia, tan pronto se saque a súa adxudicación, pois as moitas actividades que teñen lugar ali, entre outras, as aulas de memoria do propio Concello, non? Hai tamén a creación da aula de estudo mediante a rehabilitación e cambio de usos dos baixos da vivenda dos mestres, que se está ultimando xa o seu procedimento de adxudicación para a súa realización. Esperemos que remate ou polo menos haxa un avance sustancial no que queda de trimestre, esa é a pretensión, que saia máis ou menos inmediatamente para a creación desa aula de estudo, que tamén é demandada e tamén foi obxecto de moitas veces de debate aquí. Con estes orzamentos, o Plan Único permite acceder a estas actuacións. O saneamento e abastecemento de quintáns, a ampliación da rede de desfibriladores, un camiño iniciado nos pabillóns deportivos e que ora se complementa tamén no propio auditorio de Rianxo, onde se ampliará tamén para que haxa e forme parte desa rede de desfibriladores que o Concello, con fondos propios, está impulsando nos diferentes equipamentos municipais. Dentro do Plan Único está a pista das Barreiras Taragoña-Fachán, a pista de Meiquí Rial, a remodelación de 4 parques infantís, Buía, Brión, Quintáns e a Torre. Hai un remate das últimas obras que teñen que ver co alumeado do proxecto do IDAE, coa preparación, evidentemente, porque é un proxecto que ten que completarse co Concello, coa parroquia, sobre todo de Rianxo, que é a que quedou, por así decirlo, agardando esta renovación, que está, ao noso entender, dando un froito moi interesante, non? Hai a chega municipal do suministro de equipamento de Wi-Fi, anualidade 2021, 10 puntos en todo o Concello, que aproximadamente consumen uns 15.000 euros. Está tamén redactándose un proxecto de mantemento da cuberta da escola infantil. Como saben, falaba antes das anualidades da escola infantil. Este ano, de maneira excepcional, nos toca 3. Normalmente son 2 semestres, pero como houve a problemática do COVID, trasladáronos unha este ano, co que, se antes eran 40.000 euros, aproximadamente, haberá que ir a 120 ao escenario. Ademais, van 11.000, que aproximadamente entre 11 e 15.000 euros pode ser a actuación na cuberta para solucionar uns temas puntuais da cuberta. Esperamos que eses 15.000 euros que investamos neso vaya en detrimento de alguna destas anualidades, destas semestralidades que estamos falando, non? Atuouse xa se fixo a pintura, sí, efectivamente. Está o saneamento de Burés, que tamén está a piques de comenzar a obra dentro dese Plan Único. De urxencia, cando falaba antes de actuacións do propio Concello,
Realizouse un asfaltado entre Armida e Foxacos que permite acceso mentras persiste a situación no Rabado. Fíxose unha segunda tamén importante na pista de Tronco, até o camping de Rianxo. Outra pista tamén en Ourolo, onde se fixeran tamén obras de asfaltado, de abastecemento. A través do PEIN, unha parte aproximadamente o 70% foi sufragado pola Xunta, pero outra parte importante, o 30% restante, a cargo do Concello, a pista Rianxiño-Barral. E logo suliño tamén, porque nestes momentos estáse debatendo en varios lugares un proxectos de cooperación coas traídas veciñais e as tres que veñen á miña memoria son Ourille, con prácticamente todas as vivendas foron obxecto dunha actuación, o Rabado, con todas as vivendas tamén obxecto dunha actuación, e tamén unha colaboración no Araño cunha traída importante do Pepito. Mais se ampliou con medios tamén do Concello e colaboración veciñal co abastecemento municipal en Cubide. Aprobaron outro día, con o orzamento tamén deste ano, o mobiliario para dotar 4 das vivendas dos mestres. Necesitaban para a súa posta en funcionamento un certa adquisición de mobiliario e a través do plan único aprobouse a dotación para 4, agardemos que as outras 4 poidamos mantelas para sacar o paquete completo, non? E están tamén actuando neste momento con unha parte incorporada ao orzamento, o Colexio de Asados, a zona recreativa, o parque infantil do Colexio de Asados, e tamén está a piques de empezar o pabillón cuberto xa axudicado do Colexio Brea Segade de Tarragoña, cun convenio coa Xunta, a Secretaría Xeral do Deporte. Se fixo tamén o cambio de fachada sur do pabillón de Rianxo, o mesmo, aproximadamente un 75%, o restante vai incorporado aos orzamentos, e tamén se está preparando o que sería outra obra, incluída no plan único, que é o saneamento de Pousada. Ao final, estamos falando de investimentos, como dicía o concelleiro de Facenda, de 885.000 euros. Algúnas destas, como decía antes, posibilítase porque hai un esforzo de incorporar persoal a través dos diferentes plans, non? Está neste momento, e tamén importante que hai eses pagos para esa anualidade do préstamo Pazo Rianxiño. O escenario é que a fins deste ano do 1.600.000 do que se partía, o escenario sería xa 1.280.000 euros, sería o que restaría por financiar do Pazo Rianxiño, de 1.600.000 a 1.280.000 este ano. E quería tamén mencionar, porque como salimos antes, a importancia do persoal no que é a posibilidade de realizar actuacións. Está tamén a sair varias prazas que forman parte da convocatoria destes anos aprobados nas diferentes fases de orzamentos, que se aprobe a praza de funcionario de arquitecto ou arquitecta, xa con carácter fixo, outra tamén de arquitecto técnico ou arquitecta, e tamén o técnico ou técnica de administración xeral, por mencionar 3 das prazas que en principio se irían a concurso oposición ou oposición directa, libres, todas, en todos os casos, para mellorar diferentes actuacións que teñen que ver con disciplina urbanística, a propia xestión do urbanismo ou incluso a redacción e control de proxectos, que é o que se busca con iso, xunto, no caso do técnico técnica da Administración Xeral, co traballo á hora das licitacións. Sinalaba antes varios proxectos pendentes de licitación. Este ano, en principios do que ven, a idea é sacar todo o que tiñamos pendente dos proxectos, dos plans únicos, para que, de alguma maneira, favorecer o traballo da área de administración xeral que deliberada deste traballo e vaya un pouco máis ao día. Con este orzamento e co traballo que xa se fixo previo do expediente de crédito, permite realizar estas actuacións. Pola miña parte, máis nada, en todo caso esperaremos unha segunda ronda e agora vou pasar
a dar palabra aos diferentes portavoces presentes. Pasamos a Rianxo en común. Moitas gracias. Grazas, alcalde. Eu quixera comezar por relatar un par de artigos que seguro que coñecen ben recollidos no Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. No artigo 168.4 dice o seguinte: sobre as bases dos orzamentos e estados de previsión a que se refiren os apartados anteriores, o presidente da entidade formará o orzamento xeral e remitirallo, informado pola intervención e cos anexos e documentación complementaria, detallados no apartado 1 do artigo 166 e no presente artigo, ao Pleno da Corporación antes do 15 de outubro para a súa aprobación, enmenda ou devolución. Pola súa parte, o artigo 169.2 di o seguinte: a aprobación definitiva do orzamento xeral polo Pleno da Corporación realizarase antes do día 31 de decembro do ano anterior ao exercicio no que deban aplicarse. Hoxe estamos a día 5 de outubro, polo que, atendendo ao disposto nos artigos antes expostos, restan 10 días para que nos remitan aos grupos municipais a súa proposta de orzamentos para o ano 2022. Do mesmo xeito, dando por feito que hoxe aquí aprobarán inicialmente os orzamentos do 2021 e tendo en conta que deben ser sometidos á exposición pública por un prazo de 15 días naturais, cando conte coa aprobación definitiva restarán pouco máis de 2 meses para que, segundo a normativa vixente, teña lugar tamén a aprobación definitiva das contas relativas ao exercicio 2022. Non sei se esta é a previsión coa que traballan. Falaba, na súa exposición, o conselleiro de Facenda dunha tendencia positiva en canto aos prazos e en canto á débeda. Dá a impresión de que o fai como se dun día para outro se atoparan cunha situación coa que non contaban, como se non levaran xa máis de 10 anos gobernando. Por tanto, se hai que reverter unha situación negativa, en todo caso, vostedes son os responsables de tal situación. E o mesmo poderíamos decir en relación á RPT, que tamén agora é urxente cando xa vai alá máis da metade da legislatura, pero non o foi ata o de agora. No ano 2019, tamén en outubro, como antes se mencionaba, trouxeron ao Pleno unha proposta de orzamento non para o 2020, senón para ese mesmo 2019, ao que apenas lle restaban un par de meses. Daquela, na exposición da proposta, o conselleiro da Facenda preguntábase por que era importante aprobar as contas, e cito textualmente, a pesar de ser, a nivel temporal, unha situación un pouco inadecuada. Dixía o conselleiro que, aínda que fora a destempo e dende o punto de vista da xestión económica, era importante aprobar as contas tendo en conta, ademais, que os prorrogados, os que aprobaran BNG e PP no 2018, tiñan unha serie de eivas que afectaban fundamentalmente ao persoal do Consello. Chama a atención que esta problemática se siga mantendo e sexa urxente remedialo a pesar de que non se fai. Pola súa banda, a voceira do Partido Socialista e tenente alcalde dicía que lle había que dicir á xente que o debate dos orzamentos é o máis importante, se cabe, de calquera corporación anualmente. E engadía que as razóns polas que ian aprobar os orzamentos de 2019, a pesar de que debía estar xa elaborado o 2020, eran razóns técnicas. Apenas 8 meses despois, no verán do ano 2020, pandemia mediante e logo de ter varias xuntanzas de voceiros para tratar as medidas propostos polos distintos grupos políticos da corporación, coa finalidade de incentivar a dinamización social e o apoio a aquelas persoas que máis estaban padecendo as consecuencias económicas e sanitarias da crise provocada polo coronavirus, aspirábamos a poder manter un debate que materializara un acordo marco de orzamentos e que tivera como finalidade exclusiva a recuperación económica e social do noso municipio. Nada máis lonxe. De sorpresa, e na parte non dispositiva do pleno ordinario do mes de xullo do ano 2020, anunciábasenos que o grupo de goberno tomara a decisión unilateral de prorrogar o orzamento e non presentar unha nova proposta porque estábamos xa a mediados do exercicio. En contrapartida, o goberno asumía o compromiso de aproveitar este traballo previo feito para que a día 1 de xaneiro de 2021 contáramos xa cun novo proxecto de orzamentos. Dicía antes o conselleiro de Facenda que a elaboración da proposta que hoxe temos en riba da mesa comezou en xaneiro do ano 2021, cando, segundo a señora Figueira, que daquela presidía o pleno, nesa altura xa estarían aprobados. Non tuvemos un novos orzamentos nin a 1 de xaneiro, nin a 1 de febreiro, nin a 1 de xullo, nin tampouco a 1 de outubro. Témolos cando deberíamos estar xa coa proposta relativa ao exercicio do ano 2022 en riba da mesa. Entendemos que o goberno volveu a cambiar de parecer e non tiña sentido facer o que non tiña sentido facer a mediados do 2020, agora sí que ten sentido.
Supoñemos que por esas razóns técnicas a que tantas veces se alude. O orzamento, como saben, é o eixo fundamental de toda a acción política. En el, a partir dunha previsión dos gastos e dos ingresos, establécense as liñas programáticas que rexerán a acción do goberno durante un exercicio. Vostedes foronlles dando a volta a isto, renunciaron ao traballo conxunto e ao debate sobre esas liñas programáticas e, de facto, impugnaron as competencias deste pleno. Todo o que aquí propoñemos, debatemos e aprobamos convértese en papel mollado se vostedes de maneira paralela executan as actuacións que lles parecen oportunas, a base de decreto, actuacións que non son consensuadas e que, por suposto, tampouco están orzamentadas. Gobernando, a base de decreto botan por terra a labor propositiva deste pleno, renuncian a buscar acordos coas forzas políticas que aquí temos representación e exemplifican a concesión de democracia que teñen. Chama a atención que no debate de orzamentos, cando se van a aprobar os orzamentos, boa parte da exposición da alcaldía verse sobre actuacións que xa se executaron. É bastante exemplificativo do que estou contando. Mas é habitual que nas vésperas do debate dos orzamentos, cando estes xa están elaborados, nos cheguen certos cantos de serea que nos animan a presentar propostas, que se non poden ser incorporados ao proxecto de orzamentos, teránse en conta para executar no futuro ou incorporar, por exemplo, ao Plan Único da Diputación. É como se durante o ano non presentáramos multitude de propostas que poden ser incorporadas a ese proxecto, ou como se non existiran unha serie de acordos adoptados polo Pleno, algúns deles a instancias de Rianxo en común, que agardan a seren executados dende fai meses ou incluso anos. Cabe mencionar aquí, por exemplo, o proceso de remunicipalización do Servizo de Abastecemento de Auga e Saneamento, un compromiso adoptado polo Pleno na legislatura pasada para o que se constituíu unha comisión que se reuniu por última vez no verán do ano 2017. Cabe mencionar tamén, por exemplo, o acordo adoptado polo Pleno en marzo deste mesmo ano relativo á posta en funcionamento de medidas de dinamización do mercado municipal de Rianxo. O acordo acadado xa a comezos da legislatura para a creación dunha liña de apoio á implantación de novas iniciativas empresariais no noso municipio. Poderíamos seguir citando acordos adoptados polo Pleno e que aínda non se executaron, ou se aínda estes non foran de abondo para enriquecer o proxecto de orzamentos elaborado polo Goberno, poderían vostedes reconsiderar o seu rexeitamento ou outras actuacións que moitas veces temos demandado, como a adopción de medidas para converter a problemática coa fauna salvaxe nas aldeas ou a creación dunha liña de axudas directas para apoiar a autónomos e PEMES, por citar só algúns exemplos. Sin embargo, nos cumprimos e cumpriremos sempre, poñendo encima da mesa sempre o que nos demandan, os eixos da actuación fundamentais que, dende o noso punto de vista, deberían caracterizar o orzamento para contar con o noso apoio, e as propostas que, dende o noso punto de vista, axudarían a mellorar o proxecto elaborado polo Goberno, sempre e máis agora co foco posto na recuperación social e económica de Rianxo e os intereses dos seus veciños e veciñas. Dinos que as nosas iniciativas son benvidas, pero non teñen cabida nun proxecto xa elaborado, máis que se terán en conta, como dixía antes, en futuros debates, como pode ser o do Plan Único. Mas dentro dunhas semanas estaremos co debate do Plan Único, os plazos volverán a ser axustados, as nosas propostas serán benvidas e aplazarásenos a que se terán en conta en futuros debates daquela nos seguintes orzamentos ou se cadra xa no Plan Único do seguinte ano. Nos agradecemos con sinceridade as palabras expresadas polo Conselleiro de Facenda, pero entenderá que non podemos estar de acordo con esa maneira de actuar e que para nós non sexa suficiente un recoñecemento. As consecuencias de gobernar deste xeito que veño de relatar, ademais de ir en detrimento da calidade democrática desta institución, xa as coñecemos ben. En particular, coñécenas ben as persoas autónomas e pequenas empresas que prestan servizos para o Consello de Rianxo. Dado que o Goberno non elabora un orzamento coa previsión de gastos a ter durante o ano, dificilmente pode facerse cando se aprobe en outubro. Por tanto, aquelas actuacións que se van acumulando sen pagar, en moitos casos teñen que agardar ata un ano para poder pagarse, cando menos 10 meses, aquelas que se fixeran en xaneiro. Segundo os datos do Ministerio de Facenda e Función Pública, o período medio de pago do Consello de Rianxo era, en xuño do ano 2020, de 105,59 días. E un ano despois, en xuño de 2021, de 101,91 días. En xuño do 2020, consellos da nosa contorna registraban uns datos notablemente mellores. Boiro, 44,99 días. Ribeira, 19,69 días. A Pobra, 78,84 días. Dódoro, 12,99 días. Porto do Son, 24,41 días.
moi lonxe calquera deles deses 101 ou 105 que antes mencionaba. Porén, entre os obxectivos que se pretenden acadar durante o exercicio 2021 recollidos na memoria da Alcaldía están os de satisfacer e liquidar a débeda comercial. Dificilmente o poden facer aprobando as contas cando o exercicio está a piques de rematar e empezando o seguinte sen unha previsión de gastos apropiada. Entre os tres obxectivos aos que me refiro recollese tamén, ademais, darlle continuidade aos servizos que xa se viñan prestando, xa boé, e darlle resposta ás necesidades do tecido empresarial de Rianxo, especialmente aos autónomos e PEMES, co fin de aliviar as consecuencias das medidas de prevención contra a COVID, pero que supoñen unha reducción importante da súa actividade económica. Se este é un dos obxectivos que se buscan, chámanos a atención poderosamente que, efectivamente, se pretenda acadar con partidas destinadas a autónomos e PEMES que apenas experimentaron modificacións con respecto a orzamentos de anos anteriores, cando o contexto socioeconómico nada ten que ver. Así, por exemplo, a partida relativa a mercados, no canto de incorporar, por exemplo, o gasto para dar cumprimento aos acordos ao que antes facía referencia, vese reducida nun 35% con respecto ao orzamento do 2019. E do mesmo xeito, a partida relativa a desenvolvemento empresarial na proposta que temos diante vese reducida un 39% con respecto ao orzamento do ano 2019. Como outros anos, o destinado ao desenvolvemento rural é escaso. Aínda que podemos compartir con vostedes a reflexión que moitas veces fan aquí no marco do debate dos orzamentos en relación a que tamén é desenvolvemento rural dotar ás aldeas de saneamento e de outros servizos e infraestructuras, ademais de favorecer a implantación de actividades económicas que lle den continuidade á vida no rural, observamos que con respecto ao orzamento do 2019 a partida destinado a camiños veciñais sofre tamén un importante recorte, pasando dos case 217.000 euros a 130.000 euros. E ainda tendo en conta que hai unha partida tamén nos orzamentos que se chama acceso a núcleos de poboación, sumando unha e outra, a diferencia entre un ano e outro tamén é significativa para mal. No que ten que ver con participación cidadá, redúcese en 300 euros con respecto ao orzamento do 2019, cando a partida destinada a esta cuestión acadou naquel ano a estratosférica cifra de 720,86 euros. En este senso, e xa para rematar, compre recordar tamén que un dos acordos adoptados polo Pleno e que ainda non se executou é o de dar pasos para que en Rianxo se implanten uns orzamentos participativos. Sería bo nesta legislatura que se vira algún intento de polo menos achegarnos a eles. Como colofón, cabe decir que se recorta en áreas que para nós son fundamentais, mentres que se priorizan outros gastos que quizáis neste momento de crise son incluso superficiais, podería decir. Por exemplo, o incremento da aportación á mancomunidade, que alcanza alrededor dos 70.000 euros no seu conxunto, ou a compra deses marcadores electrónicos aos que antes se refería o alcalde. Así, non compartindo os eixos fundamentais do orzamento e non aceptando a súa maneira de entender a relación cos grupos da oposición, non nos queda máis remedio que votar en contra da proposta que hoxe nos presentan. Nada máis e moitas grazas. Grazas. É verdade que todos eses prazos, os artigos que vostede leu, pois sí, pero, bueno, antes que nada xa teña preparado agradecer o traballo de encaixe de bolillos que se fai nunha elaboración de proxecto de orzamentos, porque sabemos que departamentos que tiveron que elaborarlos, os outros departamentos que mandaron os informes contendo os obrigas aos que xa hai que facer fronte, máis os proxectos que gustaría que se puderan levar a cabo. Entón, baseándose nestes informes, intentouse facer cadrar recoller o funcionamento dun concello. O noso concello ten unha estructura básica que hai que manter. Nós tampouco que seamos ricos en ingresos, porque se non aumentamos a fiscalidade, pois, bueno, como dixeron o voceiro de Facenda, máis ou menos, bueno, vamos aumentando un pouco, pero con pouca velocidade, é dicir, nós estamos mantendo a presión fiscal, entonces tamén temos que entender que o aumento da partida de ingresos pois tampouco aumenten demasía. Sabemos que todos os investimentos que facemos hoxe temos en conta que pasan a formar parte da estrutura do gasto corrente de mañán e todo eso vai engordando esa estrutura que temos que
ter recursos para afrontar. Temos que pagar a luz, temos que pagar os ascensores que estamos a poñer nos sitios para eliminar as barreiras arquitectónicas e facelos accesibles, necesarios, sí, pero depois temos que ter os recursos para afrontar os gastos deso. Eu sei que a teoría está ben e hai algúns concellos onde os cumplen. Eu creo que vostede, desde o seu comentario, estáse vendo que non tuvo experiencia de estar aquí dentro e ver que eu, cando estaba na oposición, que estuven, viña de estar anos anteriores no goberno, entón sabía o que hai aquí e nunca lles dixen aos que estaban gobernando que eles eran os que estaban dicindo non presentedes, non fagades. Aquí inténtase que o proxecto de orzamentos fora elaborado con máis, eu sempre digo, na nosa vontade está que, efectivamente, tiñamos que estar nos prazos da elaboración pronta, traída do novo proxecto de orzamentos do ano que ven aquí. Entonces, sabendo como foi o laborioso de toda esa confección de orzamento, e agora que, bueno, é verdad que o orzamento de circunstancias normales pois é un proxecto estimativo que fai, bueno, unhas liñas onde queres invertir, bueno, pois agora temos que ver que estamos facendo un traxe para, xa sabes, onde ten joroba, onde, entonces, estás intentando recoller todo o que necesitas recoller para pagarlle o funcionamento que tuvo que haber durante este ejercicio. Faltan poucos meses, bueno, pois é unha maneira de, eu creo que esta experiencia de elaboración donde os distintos departamentos aportaron, bueno, as súas necesidades e intentouse facer, intentase tamén recoller, se non agora mesmo, pois, aportacións que fan desde a oposición vostedes e que todos os veciños e veciñas moitas veces nos fan chegar aquí. Hai que ter tamén en conta as competencias propias que ten un concello, porque iso tampouco, a veces olvidámolo. E decimos que inventamos en cousas cando non son a nosa competencia propia, que nos gustaría, nos parece importante, e facémolo na medida das posibilidades. Sei que nunca todo é suficiente, pero eu nunca lle escoitei a vostedes, sempre, ustedes a comparativa sempre baixou en algún sitio, habería que baixar para que noutro se incrementara. E tendo en conta que se dis que poñamos unhas cousas nese proxecto, pois hai que quitar noutras. Iso é así. Como nunha casa, unha casa grande, onde se és realista e responsable, non che queda outra que co que tes tratar de abordar o que estás obrigado. E punto. E gustache facer moitas cousas, e sempre, claro, é como aos fillos, sempre daslle, eles sempre queren máis, pero teñen que saber que non se pode sempre ter. Se hoxe compran unha cousa, pois ao mellor po ano terán que deixar prescindir de algo para comprar outra. Entón, eu non sei se é básico o meu discurso, eu sei que xa foi exposto suficientemente de cantidades e vostede, volvo a repetir, ten razón porque a teoría é así e deberíamos de ir hacia ese escenario. Eu simplemente decir que para min é un orzamento que recolle as necesidades e obrigas e proxectos que pretendemos facer este exercicio 2021. Espero que esta experiencia poda servir de base para a elaboración dos novos e xa, correndo carrerilla, xa podamos elaborar os próximos. Eu, dende a nosa parte, eu creo que, bueno, non sei de que maneira facelles ver, que a intención sempre cumplir, pero sempre, como dixamos, a elaboración dos informes, os procesos son lentos, a veces, bueno, pois, non levan a temporalidade que nos gustaría, pero temos que intentalo. Simplemente, eso, eu creo que é realista, que trata de recoller as necesidades que esta estructura ten, eu creo que temos que ir hacia aí, nada máis. Do Partido Popular. Boa tarde. Nós, en principio, imos apoiar os presupostos. De feito, nos nos que nos basamos nas conclusións que fai a propia intervención, onde deixa ben claro o que hai. O primeiro que habría que facer, como xa se contou moitas veces aquí por parte do conselleiro de orzamentos, máis por intervención e por a propia secretaria, hai que forrar, hai que apretarse un pouco o cinturón. E mal acabamos ou mal empezamos si estamos facendo un pleno donde se vai a gastar, ainda que sea pouco, outra cantidad que neste pleno xa podía ir incorporado a semana pasada.
A mí enseñaron que na casa, se non se aforra malimos, aforrando pouco a pouco, evidentemente, é cando se pode chegar a un bo final. Previsións de ingreso, a señora interventora presenta como consideradas fundamentadas, previsión de orzamento tamén un aforro neto, ben explicado perfectamente polo concelleiro de orzamento, de Facenda. Respecto ás aportacións que fai Rianxo en Común, elaboración de imposto de funcionamento para municipal de suas directas autónomos e empresas, isto xa se fixe, se non me equivoco, xa se presentou en pleno. Fomento de apertura a negocios mediante crear un premio das iniciativas empresariais, tamén xa foi aportado por Rianxo en Común e por outros grupos de aquí. Orzamentar a plan de acción xeral do mercado municipal de Rianxo, e como outras cousas máis xa foron aportadas en distintos plenos que foron rexeitadas ou aprobadas inclusive. É certo, non? Se non me equivoco. Datos da alcaldía. Os datos da alcaldía, evidentemente, se non interprete cada cal. Regularización dos postos de traballo. Aí estamos de acordo perfectamente non somente cos orzamentos, sino cos plantexamentos feitos por distintos grupos. Hai que empezar xa a regularizar toda a xente que está en situación precaria para que poda ter o posto de traballo. E unha pregunta que vou facer: se xa, cando foi a compra do Pazo de Rianxiño, máis o diñeiro aportado para as luminarias xa estaban nomeados nos presupostos de 2019, entonces os pasivos que aparecen este ano, como se contabilizan? Sí, é unha aclaración simplemente, porque iso xa estaba contabilizado como tal no ano 2019. No ano 2019 estaba contabilizado o ingreso percibido. Sí. Agora o que se vai que se contabiliza neste orzamento é o pago anual que se fai para devolverlo. E nada máis, en principio, já volvo a repetir que sí, que vamos a aprobar. E dar gracias de novo ao voceiro de Rianxo Común polo relato pormenorizado, mes a mes, día a día, segundo a segundo, donde se ve claramente a profesión que ejecuta día a día no seu traballo, como historiador. Sin máis. Ben. Sí, pois... Sí, eu facer unha precisión sencilliña aclarar. O Concello non está sin orzamentos. O Concello, a 1 de xaneiro de 2021, tiña orzamentos para 2021 e eran os orzamentos prorrogados, cos correspondentes axustes para que a economía do Concello funcionara. É importante, porque dá a imaxe de que hasta ahora a economía do Concello non estaba funcionando, si estaba funcionando, cuns orzamentos prorrogados, asustados á anualidade de 2021 e asustados tanto no apartado de persoal, no apartado de gastos, como tamén no apartado de investimentos a través dos plans de obras que fomos aprobando. É dicir, non estuvemos sin, digamos, previsión e xestión económica. Eu creo que iso é importante, porque senón trasládase unha imaxe confusa que eu creo que non é oportuno. Por suposto, agradecer o apoio que manifesta por parte do Partido Popular. Eu creo que ese apoio que nos manifestade supón para nós unha responsabilidade e como tal a imos a acoller no sentido do que se está pedindo, non? De responsabilidade e de rigor. E iso imos intentar facer. E despois, a respecto dos prazos, eu tamén quería decir que temos que ser todos máis humildes e máis modestos, non? E, por exemplo, o día 21 de xullo, na Voz de Galicia, salen as entidades políticas que non presentaron as súas contas das eleccións municipais ao Consello de Contas, e entre eles está Rianxo en Común. Non sei se desde aquela o presentou, pero non están presentadas. Entón, cando falamos de prazos, tamén temos que ser humildes e darnos conta que non é tan fácil. E vostedes mesmos, pois, unha cousa tan simple e, por outra parte, tan obrigada, non a fixeron. Nada máis. Moitas gracias.
Despois vou rematar eu. Sí, alcalde, simplemente por contestar as alusións directas que se nos fan ao grupo máis pequeno neste pleno hoxe. Por empezar polo voceiro do Partido Popular, eu agradezolle os seus comentarios en canto a miña aportación de datos que teñen que ver co pasado. Tamén podo dicir que o único que se opuxo a que o pleno se aplazara para que non houbera dous e, por tanto, non se incrementara o gasto foi o Partido Popular, senón houbera un pleno ordinario aplazado e non habería dous. E se vostedes están de acordo coa xestión deste goberno, poden defendelo abertamente e defender abertamente o orzamento que hoxe se presenta, a pesar de que nós, como dixemos, ten unha serie de eivas evidentes, mais sin tratar de botar por terra a nosa labor, nin moito menos as nosas propostas, dado que vostedes incluso non presentaron ninguna, se non me equivoco, cando se lles requireu. En relación ao que antes comentaba a tenente alcalde e a conselleira de Comercio, unha e outra vez nos alude á falta de experiencia, en comparación á súa dilatada experiencia no goberno. Pero claro, tamén hai que aportar datos que teñen que ver con anos anteriores. Vostede na legislatura pasada votou, ou mellor dito, non apoiou ningún dos orzamentos que presentou o grupo que daquela gobernaba en solitario, que era o Bloque. E non votaba aludindo precisamente a unha cuestión de plazos e a unha cuestión de falta de participación dos demais grupos. Cando vostede pasou a formar parte xunto co seu grupo do goberno, dicíasenos que eso iba a cambiar e que ademais a súa incorporación beneficiaría enormemente a xestión económica e non pasarían estas cousas que pasan de acumular facturas sin pagar e demais. Cousa que non pasou. E por último, eu teño dito en moitas ocasións ao voceiro do BNG, sempre se garda así un pequeno as na manga para tratar de botar por terra a nosa labor. Unhas veces dinos que traballamos pouco, outras veces dinos... Bueno, sempre ten así un comentario que nos facer. Nós non temos dedicacións exclusivas, nin temos outras cuestións. Nós temos traballos e temos familias ás que atender. Entón, en determinadas ocasións, trámites que non requiren bueno, quero dicir, que creo que non somos sospeitosos de ninguna financiación irregular nin demais. En todo caso, se ten algunha dúbida sobre as nosas contas, ao rematar este pleno podemos enseñarlle calquer cuestión. Nada máis, moitas gracias. Vamos centrarnos no que é o debate e remarcar que, efectivamente, desde comenzos de ano temos uns orzamentos prorrogados, uns orzamentos que buscamos maneira de que fosen uns orzamentos que serviran ao longo do ano e que funcionaran, e que tuveran capacidade real de facer frente a unhas cuantas actuacións. E tanto o ano anterior, que houve orzamentos prorrogados, como a prórroga deste ano, sustituída agora por esta aprobación de orzamentos, transcurriron nun dos piores momentos que houve nestes 2 anos, que foi de plena pandemia. Vale? E con toda esa problemática de orzamentos prorrogados, fomos quen de ampliar as axudas de emerxencia, fomos quen de mercar wifis para unhas cuantas familias que nun primeiro momento non tiñan dotación de equipamento de informática, fomos quen de reservar unha cantidade para o PEL reactiva, a parte correspondente ao Concello, de aproximadamente un 20% do importe das axudas que a Deputación destinou a isto, comprometer coa ARE para o deseño dunha web, que foi o que a propia ARE, a Asociación de Empresarios, nos pediu como recurso para tirar adiante do seu proxecto de dinamización empresarial, e que, bueno, pois hai que escoitar tamén o que nos piden os colectivos, e neste caso, o colectivo empresarial organizado que había naquel entón foi o que nos pediu. Reservamos este ano tamén, aínda que había orzamentos prorrogados, buscamos maneira de ter preparada unha cantidade para sufragar a campaña de bonos, e a actividade xeral
do Concello, e iso todo con orzamentos prorrogados, e con orzamentos prorrogados tivemos unha escola Obradoiro, e con orzamentos prorrogados sacamos adiante o proxecto de wifi nos 10 espazos. Con orzamentos prorrogados fomos quen de ir ao APROL, ter brigada de mantemento de obras, ter brigada de non sei que. É dicir, vale, pois efectivamente, con orzamentos prorrogados. Nós tamén, cando falamos de plan de desenvolvemento rural, eu xa falamos, saleu en máis plenos, non? Eu sempre que falo de desenvolvemento rural fago descansar sobre determinados pés. Desenvolvemento rural, se non hai saneamento, é un brinde ao sol. Se non hai un sistema educativo como é o dos colexios rurais agrupados que o amparen, é un sistema de educación con comedores escolares, como é o caso de Rianxo, é un brinde ao sol. Falar de desenvolvemento rural, se non chegas con eses servizos, e quero mencionar que especialmente o proxecto, por exemplo, de alumeado de cambio de LED beneficia no 100% ao rural de Rianxo. Claro, un equipamento de case 1 millón de euros de iluminación, un sistema de unhas propostas de investimento, decía que están moitas executadas, a maioría están a sair e seren agora realizadas neste trimestre, entre elas as máis importantes, que son precisamente a clave do desenvolvemento rural que estamos plantexando e que forma parte dun plan que no seu día se aprobou, que non é outro que reflexar as carencias en saneamento e abastecemento municipal e a partir de aí intentar construir e intentar facer e chegar ao máximo posible dos sitios e é onde estamos decididos a embarcar boa parte dos plans únicos. Daí que o principal proxecto que está aquí, de todo isto que falamos dos 885.000 euros, casi 400.000 euros son de saneamento e abastecemento, Corques e Quintáns, máis pistas que son do rural. 3. Quer dicir que hai unha aposta decidida por efectivamente corrixir os desequilibrios. Se iso non é desenvolvemento rural, a ver, pois entendemos desde logo cousas totalmente diferentes, porque para min creo que contribuímos decisivamente ao desenvolvemento rural levando obras de saneamento, mantendo o sistema de educación. Dúas das propostas que están aquí son de mellora dos centros educativos do rural, Tarragona e Asados, como foron tamén no seu día dotalos de comedor escolar, que foron unha aposta, como foi no seu día o investimento de 500.000 euros para renovar, que foi bastante máis alá de 500.000 euros, todas as aulas do CRA. Bueno, se iso non é desenvolvemento rural, que é? Que en Telequia queremos entender por desenvolvemento rural que non teña en conta, por un lado, o sistema educativo que permite asentarse no rural, que non teña en conta o saneamento e abastecemento, que son básicos para quedar, e un sistema do lado público, alumiado público decente, que empeza o cambio de toda a luminaria de Rianxo polo rural. Se iso non é rural, é que eu, a verdade, estou efectivamente, seguramente, despistado do que realmente se quere, non? E hai aposta básica por isto. Ás veces nos teñen sorprendido, porque por un lado nos piden investimento no rural e logo cando chega a hora de concretar, porque moitas destas cousas son concretar actuacións no rural. E o plan único baséase en plans concretos. Non podemos ir con priegos de non sei que ou plan de non sei canto, non. Ali hai que chegar con obras concretas, importes concretos, permisos concretos das outras administracións. E sorprende máis veces que, habendo un discurso tan positivo en prol de algunhas destas cousas, chega o momento da verdade que é o de apoiar estas actuacións e non se queren apoiar. Non o entendo, non o chego a entender. Haberá que ver. Falaba de participación de cidadá. Un eixo básico do traballo de 16 persoas durante todo este tempo foi elaborar unha parte fundamental que ten que ver coa visibilidade do asociacionismo. A Escola Obradoiro estivo traballando nunha páxina web para as asociacións, puxo no súa, e mal non lle foi porque respostaron, se non me engano, son 29 asociacións de Rianxo. 29 dixeron que sí ao proxecto que se les ofrecía de escola taller para visibilizar. Pero que non acaba aí. Colaboración e participación cando realizamos actuacións
de cooperación coas traídas veciñais, Ourille, Rabado, o Pepito e bastantes outras menores, para min iso tamén é participación. É xuntarse e estar atentos ao que nos din. Ou, como ven o caso agora de Burés, donde dúas das traídas veciñais de Burés piden aproveitar as obras que se fan para incorporarse. Ese é un diálogo, eso é participación, eso é telos en conta, estar en continua relación con eles. Ou algunha outra actuación que ten que ver co patrimonio arqueolóxico, donde pretendemos tamén chegar a un proxecto común de mellora de determinadas zonas arqueolóxicas municipais, atendendo a relación que hai coas comunidades de montes, e que son concrecións, e iso tamén é participación cidadá, non só elaborar un discurso ben elaborado ou o que poderían ser os orzamentos participativos, que son unhas propostas, pero tamén a participación veciñal é algo do que lle acabo de comentar, desde logo, telos en conta. E elaborar con eles un traballo de elaboración da súa páxina web, etc., está iso, non? E para nós é importante tamén esas cousas. Entón, efectivamente, hai moito camiño para chegar a acordos. Seguramente non sexa suficiente o tender a man que se fai emplazando a outros plans ou a outros usos de proxectos futuros. Seguramente non sexa abondo, pero que tamén no seu momento, cando se tendeu a man, tampouco se atendeu. E falamos do pasado, eu lembro tamén unha das propostas que se fixeron en algún momento foi elaborar un plan que tamén está incluído aí, por eso me chama a atención, o plan que ten que ver con melloras da accesibilidade. Temos unha discrepancia, ou non sei se non nos queremos entender, porque de aquel entón a hoxe incluíronse moitísimos proxectos que tiñan que ver coa accesibilidade. Algún está mencionado aquí, como é o de Taragoña, pero naquele momento tamén se fixeran diferentes obras de plan e tampouco houbo maneira de que votaran a favor nosa. Non houbo maneira. Nin cando foi o do plan de cambio das escolas unitarias. Tampouco se apoiou. Non se apoiou. Entón, quero dicir, bueno, pois haberá por todos os lados, seguramente, cousas que mellorar e tal, pero ás veces tamén os desencontros son estranos, porque van polo camiño que nun discurso nos din, e cando chegamos ou entendemos que chegamos a ese punto onde incorporamos algunha das súas actuacións, votan en contra. Entón, tamén non, para o meu entender, non se fai fiable a relación, non? En todo caso, eu creo que estes proxectos, este proxecto de orzamentos, mencionaba antes a lei, despois desa lei transcurriron moitísimas cousas, entre outras, é unha das queixas que sempre lle traslado e sempre traslado nos plenos. Despois desa lei de bases, houbo un crecente traballo que fixo que Secretaría, Intervención Municipal especialmente e Tesourería perderan a capacidade de traballar en exclusiva para o Concello. Teñen que entregar máis documentos e máis informes trimestrais, semestrais, a tribunais de contas, Consello de Contas, Ministerio de Facenda, etc., que ao propio Concello. E iso non está reflexado na lei, pero iso está indo en contra do traballo que poden facer para o Concello e está influindo necesariamente disto. Mencionaba antes, e unha das cousas que tamén o fixo este retraso, eu recordo unha conversa coa señora interventora e o falamos sobre que priorizar cando estábamos no verán. E había sobre a mesa posibilidade de unha, o orzamento ou a liquidación da débeda. Traballar no orzamento do remanente para que ese remanente posibilitara que unha das carencias que estamos tendo e que nos acaba de achacar, que era satisfacer a débeda comercial, pois nós priorizámola no verán, por eso todo a través do remanente se amortizou unha importante carga de débeda que agora non lastra este orzamento e se priorizou no verán ir a por ese expediente de recoñecemento de crédito. E por eso se pagaron todas esas facturas. E por eso o orzamento vai quedando atrás. Mencionaba antes concellos limítrofes. Algúns deles, aínda a día de hoxe, non teñen orzamento, nin proposta siquera, e non o teñen. E algún deles tamén se votou en contra. E hai varios dos que mencionou que nin o teñen agora.
Nos para a semana que ven teremos outro pleno, non teñan problema. Teñamos moitos plenos no ano, teñamos poucos, hai un máximo de 12. É dicir, se este ano temos 15 plenos, o gasto son 12. Por lo tanto, emplázolles porque a semana que ven vamos ter outro pleno para aprobar en tempo a conta xeral tal como marca a lei. Outro pleno máis. E non teñan medo, porque xa digo, no momento que cheguemos aos 12, xa está. Vale, que é o que temos aprobado. E para a semana que ven haberá outro pleno para debatir a conta xeral en tempo. O ano pasado tardamos, chamaronos a atención con todas as da lei, dixeron que segundo o escrito tiñamos que tela presentado. Bueno, pois este ano vamos ao escenario do 15 de outubro coa conta xeral aprobada. É dicir, algo se vai en camiño. Se a iso engadimos que estes orzamentos van libres da carga que tiñan o ano pasado, é unha das razóns técnicas e razóns prácticas que nos levan a querer ir cun escenario que, de alguma maneira, nos permita ir con un orzamento o vindeiro liberado de calqueira tipo de carga de anos anteriores a nivel económico. E vai camiño de conseguirse con este orzamento e con algunha das medidas que aludiu o concelleiro de Facenda antes e que se teñen tomado. Por tanto, eu creo que é un orzamento, como decía antes, que busca ese equilibrio, que o orzamento prorrogado buscou tamén ese equilibrio, que non nos impediu estar, igual non o 100% do que algunha agrupación querería dos grupos que o conformamos, pero sí que estuvemos en varios momentos difíciles, en varios momentos que exixían da achega do municipal, da achega do Concello, con orzamento prorrogado. Máxime, agora, cando vayamos a este pequeno escenario de facelo. Queremos ir con el, evidentemente, é diferente a situación do ano pasado, e unha das razóns, acabo de dicir, e quero remarcar. O ano pasado, o orzamento que se traía no último trimestre viña cunha enorme carga de débeda anterior que o facía prácticamente inviable. Este non a ten. Este ven con partidas aínda abertas de aquí a finais de ano. E para facer frente a todo o que se foi facendo ao longo deste ano, que agora, como decía, ten unha proposta de gasto inherente, boa parte do gasto que se está facendo, polo tanto, os proveedores están moitos cobrando, igual non nos 100 días, pero se estará chegando pouco a pouco a ese escenario que nos marque a lei e de mellora. Con isto, facemos un exercicio de responsabilidade de traelo, efectivamente, un pouco tarde, xa nos gustaría estar falando noutro momento disto, pero que hai elementos, como é a propia presentación dos orzamentos a vindeira semana da aprobación da conta xeral, que indican que se está no bo camiño. Moito por facer, sí. Que hai que corrixir, sí. Pero tamén non vamos renunciar a dar eses pasos necesarios polo camiño correcto e de aproveitar e, sobre todo, posibilitar algunhas destas actuacións que daqui a finais de ano aínda se van poder manter xunto a todas estas aulas. Algunhas pedidas reiteradas ocasións, pois efectivamente no propio pleno e aprobadas por decisión plenaria. Vamos ir a ese escenario. Entón, imos pasar agora a votación. Votos en contra. 2 de Rianxo en Común. Abstencións. Votos a favor. Votos a favor do Partido Popular, PSOE. Sí, perdón. Coméntame a señora interventora de que primeiro si vamos votar a emenda. Esa emenda que anunciou antes era cambiar a mesma subvención para o CRA, cambio do epígrafe, para posibilitar que o CRA poida xustificar con outros gastos a partida que hai. Entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada a emenda e agora sí que pasaríamos a votar o orzamento que incluiría esa emenda. Votos en contra, 2 de Rianxo en Común, e votos a favor, Partido Popular, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. E con isto queda rematada esta sesión. Moitas grazas.